Por suposto, os orzamentos non quedarán sin tramitarse por culpa do BNG. Entendemos que nesta ocasión non é necesario, porque hai ese pacto implícito. De momento non hai ningún pacto, está aberto o pactar co BNG ou co PP no caso se chega algún día, pero de momento o pacto vai saber a hora de votar. Votos a favor, Partido Popular e a PSOE. Eu me sentei a escoitar o BNG e me sentei a escoitar o PP, vale? E as pretensións que tiña o BNG pois estaban moi fora pois do que debe ser un pacto para sacar adiante unha administración local como é o Concello de Brión. E vedes que o acordo non se fixo público nos primeiros meses de legislatura, porque eu tiña que ver que o PP pois iba a cumplir a súa palabra que prometeran, que era sacar os proxectos adiante, así o fixeron, votaron que sí a todas aquelas cousas. O pacto vai saber a hora de votar. Votos a favor, Partido Popular e a PSOE.